O campo municipal de Alomba en Vilagarcía lucirá mañá o seu mellor aspecto para acoller o partido amigable entre o Real Cruzeta de Vigo e o Lille francés. O recinto finalizou a súa remodelación grazas á colaboración entre o Celta, o Concello da Vila, o Arosa e a Federación Galega de Fútbol. O encontro servirá para recadar fondos para o equipo arosista e o seu presidente agarda un gran espectáculo. Esperemos que mañana tengamos el mejor partido en el mejor estadio que podremos tener aquí en Vilagarcía. Pola súa parte, o presidente da Federación Galega de Fútbol espera que o ambiente mañá na Lomba sexa similar ao que asistiu fai décadas a ver o encontro entre o Arosa e a Real Sociedade. O primeiro que queremos facer en este día é animar a todos os que todavía non adquiriron unha entrada, pois a que mañán estén aquí, poidan adquirir todavía unha entrada e podamos ver este estadio da Lomba, precisamente recuperando o seu esplendor de hai casi 30 anos, non? Todos recordan aquí aquel partido do ano 1988, parece ser, coa Real Sociedade. Probablemente mañán estemos diante dun partido de características similares, non? Para que esta reforma se levase a cabo foi moi importante a colaboración do Celta de Vigo. Dende o club vigués destacaron a boa disposición do Arosa. Es moi fácil cuando Concello, o con el Ayuntamiento, con la ciudad, con el deporte, con el Arosa en este caso, van de la mano. Así es moi fácil hacer eventos e hacer cosas como este. O alcalde tamén agradeceu ao Celta e á Federación a súa colaboración para que o campo da Lomba presente o seu mellor aspecto. Pois agradecer a toda a xente que colaborou en que este campo luzca como luce hoxe. Pois por suposto o Celta de Vigo, que posibilitou que isto luzca como está lucindo, tanto por dentro como por fora, a todos os traballadores municipais que colaboraron estes días a contrarreloxo para que o campo teña o mellor aspecto posible. Por de agora, o Arosa xa vendeu máis de 2000 entradas. Mañá o club volverá a abrir o despacho de billetes a partir das 5:30 da tarde.